Moitas grazas por estar aquí acompañándonos unha tarde máis na Hora Galega. Vémoste pronto. Moitas gracias. Grazas, Víctor. Atendede porque vou vos a contar outra cousa que pode parecer que ten que ver con narcotráfico, pero nin moito menos. Se non mirade, porque mirade para aquí estes buratos que apareceron nas praias de Vilagarcía de Arousa. Uns buratos na area, nesa area na que traballan os mariscadores e mariscadoras. E estes buratos parece que deixaron pois todo comido, o marisco, e todo desfeitiño, diredes vós. Quen foi aí a apañar ese marisco ou a facer esta desfeita? Pois mirade pa aí quen foi, Mirade pa aí a ver se cambia a imaxe. Aí temos as ouxas que son raias mariñas, que son directamente depredadoras dos bivalvos. E claro, o problema que teñen as ouxas é que andan por aí as augas de Vilagarcía de Arousa, andan por moi pretiño de todas as praias, fozan e comen o marisco e despois deixan os buratos. Elas, depredadoras dos bivalvos, pero elas non teñen depredadores, co cal, espiño, cada vez hai máis ouxas e cada vez fan máis desfeita o traballo de tantos mariscadores. É un problemón, Rocío, un auténtico problemón, porque efectivamente estamos falando de que as ouxas na costa galega están presentes desde hai moitos anos, pero dinos aquí en Vilagarcía que nos últimos 3 meses a súa presenza está sendo bestial e están acabando directamente con todo. Claro, decimos que a ouxa é un gran depredador de bivalvos, sobre todo de ameixa, e falamos de Carril, Vilagarcía, ameixa e palabras maiores. Por iso podemos saber a dimensión deste problema. Din que estas ouxas acabaron directamente con toda a semente de ameixa que plantaron nos últimos meses. E isto significa, din as mariscadoras, perdas de máis de 30.000 euros. Unha desfeita, pásase que levas todo o ano intentando salir adiante neste sector, se non é riada a invasión de algas, se non é invasión de algas e depredadores, e non das levantado o sector para arriba. Todo isto, todos os buratos que ves aí na playa son das ouxas. Incluso entraron o que desde un lado da praia a outra, e que non hai unha zona que non teñamos afectada. É normal que cheguen tan arriba? A ver, sempre houbo, pero tanta cantidad de ouxas, pois a verdade é que non. Hai moitísimas, incluso este punto que a veces estamos traballando, pasan algunha por aí. Porque exactamente unha ouxa que é? É como unha raya, onde cae non queda unha meixa. Porque, por exemplo, este burato, como faría? As propias aletas levantan o marisco e despois, onde caen, comen todo. Estamos dándolle prácticamente de comer todos os días. Geni, como vas por aí? Está costando o día de hoxe? Pois si, levamos uns días con estas secas así, costa moito collela porque hai pouca. Mais ou menos canto tempo podedes levar así con tantas ouxas? Pois a ver, eu penso que mínimo 3 meses, pero deste ano é moito, é moito. María, vemos que ademais os buratos pequenos non son. No, este é de unha ouxa bastante grande, como podes ver, hai outro aquí seguido, paralelo, e logo todos esos buracos que vedes por aí pois son de ouxas máis pequenas. O sea, é unha auténtica invasión o que temos. Estábamos collendo dun venres 3 kilos por persoa, que serían 96 kilos, de golpe porrazo chegamos ao luns e nada, pero que non quedaba un birbiricho na gancha. Terrible. Home, fai anos pasou unha cousa parecida, houve unha invasión de algas e o día seguinte estaba todo cheo de redes temporalmente, pois ao non poder entrar, ter fame, pois decidiron irse pa outra zoa. Eu penso que é o que hai que facer xa. Nos estamos reclamando para que nos permitan colocar unhas ralleiras. Antes había xente que iba, que poñía trasmallos e nos eses trasmallos caían as ouxas. O problema que temos agora é que a ouxa non ten depredador. As augas o venres pasado estaban a casi 18 grados. Isto é un cóctel perfecto para que sigan proliferando. E eu entendo que se teña que proteger a unha especie que este en extinción, pero isto non é o caso. E non estamos pedindo que nos den carta, estamos pedindo que nos deixen poñer solucións para atallar este problema. Cando non é unha riada, son as ouxas. O tema das ouxas xa se veñen facendo estudios desde o ano 2007. E agora, pois eso, que non se poden poñer ralleiras, que si están protegidas por Europa, eu non sei por quen están protegidas, pero o que vexo que a única especie que non está protegida somos nós. E que nós éramos 97 mariscadores e que quedamos 50 e poucas. 8:04 da tarde, estades vendo unha imaxe maravillosa,
Estades vendo exactamente algunhas das 63 baleas que temos na costa galega, sobre todo nas Rías Baixas. Así o constata o Centro Oceanográfico CSIC de Vigo, que grabou estas imaxes tan impresionantes nas nosas augas a vista de dron. Concretamente, estades vendo rorcuais comúns, un dos animais máis grandes que existen na Terra. Chegan a medir máis de 20 metros de longitude. Digo os investigadores que xa hai anos que é normal velas por aquí, aínda que neste 2025 nadaron algo máis alonxadas da costa por mor dos temporais que tivemos. E de onde veñen estas baleas? Pois segundo os estudos, aquí en Galicia están coincidindo dúas poboacións de baleas diferentes, unhas vidas do Golfo de Vizcaya e as outras do Mar Mediterráneo.